xa pasando a outro tema, imos falar un pouco de onde provén a advocación, de onde provén a devoción pola Virxe do Carme. E para ello temos que situarnos no Monte Carmelo, que é este que vemos aquí, o Monte Carmelo situado na cidade de Haifa, no norte de Israel. Foi o lugar onde xa no século IX a.C., según a lenda, o profeta Elías viviu no interior dunha das grutas. De feito, se considera como o primeiro dos eremitas. Entón, el loitou contra os sacerdotes de Baal polo recoñecemento do Deus único e verdadeiro. Despois, xa no século XIII, durante outros anos houbo máis eremitas no lugar, pero sería no século XII, despois da Terceira Cruzada, cando peregrinos europeos que volvían da cruzada situáronse no Monte Carmelo. Ali fundaron unha igrexa e denomináronse Hermanos da Virxe María do Monte Carmelo. O sea que foi aí cando se instituíu por primeira vez unha comunidade, todavía con un certo casi eremitismo, non tiña todavía a regla aprobada e tal, pero bueno, é a orixe real. Despois, coas incursións sarracenas, xa no século XIII, todos os que vivían ali tiveron que volver aos seus lugares de orixe e con eso expandiron a devoción á Virxe do Carme polos seus lugares de orixe.